Que nervios. Que ilusión. Isto é o comezo dunha nova sección da canle. Retomamos neste ano 2021, que esperamos que sexa Mellor. bastante mellor que o que xa pasamos, pois a actividade na canle. Ímolo facer cunha sección que vai ser de viaxe. De viaxe con quen? Pois de viaxe con moitas persoas para compartir experiencias viaxeiras. Hai que decir que a estrutura nos outros vídeos, cando veñan persoas falar con nós, vai ser primeiro unha charla con esa persona para falar da súa forma, do seu xeito de viaxar, e despois un pequeno concurso no que se batirá en duelo connosco. Entón o que imos facer un pouquiño con esta sección é deixarlle neste noso espazo no que falamos de nós e das nosas viaxes tamén as viaxes de outras persoas. Pero, por non perder un pouquiño a costume, imos empezar de todos modos pois contando as nosas e falando de nós. Pero ímolo facer un pouquiño dende outra perspectiva, xa que normalmente aquí falamos de Toxío, é dicir, das viaxes que temos Sergio e Nuria xuntos. Pero ao mesmo tempo, pois cada un somos dúas persoas diferentes e tamén temos moitas historias e aventuras por separado, que é un pouquiño que tamén van traerse a esta conversación, que ao final é o episodio piloto, o capítulo 0, no que imos facer o que vayamos facer coas outras persoas, pero comezando por nosos dous. Pois imos empezar a ver que sai de aquí neste episodio piloto de Viaxando con. Comezo eu e comezo dicindo que eu visitei 18 países. 18 países que foron case todos nos últimos 2-3 anos probablemente, porque, bueno, a pesar de que a min me encanta viaxar, non o fixen ata hai relativamente pouco, decidín facelo a tope, así que nada. Que se non sabes de que che está falando, nin por que Toxío visitou tantos países porque acabas de chegar aquí, realmente nós temos esta canle dedicada a viaxes e o ano pasado realmente decidimos irnos a Asia sen billete de volta e aí foi pois onde visitamos, realmente non visitamos tantos, pero da igual, que de todos modos deixamos por aquí algúns vídeos linkeados para que vexas un pouquiño máis das nosas aventuras e por que estivemos en tantos países. Pola miña parte eu estive en 28 países e realmente un pouquiño esa... A mí sí que me gusta moito ilos contando e realmente propúxenme o ano pasado, cando cumplí 26 anos, estar sempre en máis países que anos teño. A verdade é que tiña pensado en 2020, despois de cumplir os 26, como coller carrerilla, pero agora pois empezaremos a viaxar de novo. Ata aquí podo ler. Ata aquí podo ler. Eso quedará para outros vídeos, así que, bueno, tamén hai que decilo. Si aínda non está subscrita, faino, activa a campaniña, porque, como di Nuria, pero non chiva moito máis, vai haber novedades. Entón, nada, eso, xa sabes, a suscribirse. Pois sorprendentemente creo que diría Canadá. Realmente creo que é un país co que conectei dunha maneira moi especial e creo que é un dos países os que máis gana teño de volver. Tamén dos máis difíciles, porque é dos máis caros. Entón ao mesmo tempo hai ese problema, pero probablemente sí que diría Canadá, porque teño unha sensación de que casi son nacionalista canadiense, porque realmente que hai un nacionalismo moi impresionante, un amor á bandeira cando realmente ninguén dali é canadiense, todo o mundo é un pouquiño de idas, de voltas e así. Entón houve unha comunidade heteroxénea que me inspirou moitísimo e realmente foi como dos grandes choques que tiven eu das primeiras veces que saín do país, entón probablemente sería Canadá. No meu caso, creo que a nivel subxectivo probablemente sí que sería Tailandia, porque sí que, bueno, obxectivamente falando, hai moitas maravillas e monumentos que visitamos noutros países que probablemente teñan algunha maxia máis especial, pero sí que é certo que o tempo que pasamos en Tailandia foi difícil, pero levámonos, ao final foron 2 meses, entón levámonos unha cantidade de experiencias e de momentos interiores tan intensos que eu diría que sí, que cando penso en Tailandia digo, gustaríame volver, casi o teño como un lugar co que empatizo cando escoito del, probablemente sí que me quedaría con Tailandia. Sería o cráter do Gorongoro, en Tanzania. Creo que foi, foi o sitio máis impresionante no que estiven. Tamén o Serengeti, todos esos 2 parques nacionais en Tanzania impresionaronme moitísimo por toda a extensión, a liberdade, o de vivir o salvaxe, realmente a naturaleza en ese estado tan virxe, e despois todos os animais tan sumamente impresionantes que podes ver aí abaixo. Entón, por todo iso, sería o cráter do Gorongoro. Eu probablemente sí que me quedaría con Petra, pero ao marxe deso creo, non sei, hai moitos sitios que aínda quero descubrir e espero facelo. Eu aquí querería facer un fincapé na túa cara, en todo ti, recorrendo Florencia.
Creo que foi das veces que máis emocionado che vin, Sí, como casi sin sobrepasado por todo, non? O síndrome de Stendhal, o síndrome de Florencia a flor Sí, de pel. estaba un pouco Realmente é un dos sincopado. sitios tamén nos que máis emocionado Sí. che vin con Entre todo. plantarte en medio de Florencia con unha cámara de fotos é como, non sei, un soño tamén. Se a mí me desen a elegir, por certo, nesas dúas formas de viaxar, sí que é certo que me gusta ir 3 días a calquer sitio, pero o feito de aforrar para marchar de viaxe moitos meses, ainda que o presuposto sexa moi baixo ao día, creo que é unha experiencia única e que calquera persona que tivera ou teña a sorte de facelo levará para sempre, porque no meu caso, bueno, foi como un xeito de nacer de novo, non? Non sei se compartes ti tamén. Obviamente comparto a túa opinión, porque senón eu creo que esta relación non tería ningún tipo de base, non? Porque a miña maneira de viaxar é viaxar en dos pilares máis fundamentales na miña vida, entón, obviamente, creo que temos unha posición moi similar, non vou dicir exactamente igual, porque non é, obviamente, nós tamén discutimos de viaxe, pero moi similar. Eu comparto completamente esa idea de que eu prefiro, pois eso, aforrar durante un tempo e despois poder gastalo máis paulatinamente que facer unha gran viaxe. E tamén creo que desta maneira, pois realmente ao final tamén descubres moito mellor os lugares. Aquí o exemplo que sempre poño é o exemplo de Exipto, que nós sí que fomos con axencia a Exipto, fomos co viaxe cerrado, e estamos convencidos de que non vivimos África en Exipto, porque vas na túa burbulliña, vives cousas moi guais e obviamente foi unha experiencia, e para visitar pois os templos que queríamos visitar e co tempo que tiñamos era o que tiñamos que facer, porque tiñamos unha semana e queríamos ir a todos eses sitios e de outra maneira non era viable organizar. Claro, sí, queremos volver a viaxar. Que un señor me tocase así na cara mentras estaba dormindo no coche, porque tiña a ventanilla aberta. Eu esa non a coñezo. Si, se estabas de conductor, ti, nese momento. E que aparte foi moita graza, porque a maioría de historias que estamos traendo son todas do road trip por Italia. Que nada, pero as semanas... Foi unha pasada, pero estábamos descansando en San Gimignano, estábamos aparcados, pero apartados como nunha zona residencial, e eu tiña moito sono, entón puxeme a dormir a sexta. E estaba como co asiento reclinado e tiña a ventana aberta porque, como dicías ti, facía moitísima calor. Entón, un señor que estaba como de sardineiro por aí, estaba traballando, pois veuse achegando, estaba pegado na ventanilla, e empezoume a facer así, a chegarse como cara a miña cara, cerrei a ventanilla, sabes, como fixen así, aparteime, e como que el marchou. O sea, isto real. A miña tiña unhas cuantas. Foi en Cambodia e foi en Ratanakiri. E nada, cheguei á habitación onde íbamos dormir durante 3 días, creo que era, ou 2. Vou coller a miña mochila para cambiala de sitio e cando abro vexo un escorpión de color negro. Non era moi grande, pero era un escorpión. É o que di sempre, non era grande, pero era un escorpión. Unha viuda negra non é grande, pero é unha viuda negra e mátache. Non sabemos se este escorpión era demasiado venenoso, pero bueno. E non sei moi ben como, conseguín sacalo fora, porque tanto Nuria como súa irmá eu creo que non me creían moito ao principio. Eu pasei un pouco. Está exagerando, será calquera bicho. Non, era un escorpión. Ao final vino, Claro, chego, saqueino fora, e o peor é que noutro momento, non sei se foi dese día, creo, volvín a abrir a mochila e volví a estar aí o escorpión. En serio? Sí. Non me enterei deso. Claro, despois foi cando sacamos co bote. Primeiro o apartei, saqueino fora da habitación e despois, a segunda vez que apareceu o mismo escorpión, porque, bueno, supoño que sería o mesmo, non o sei, fun a abrir a mochila outra vez onde iba a dormir e outra vez o escorpión, e eu en plan, hola, vou dormir aquí seguro. Nada, ao final metímolo creo que foi nun bote ou algo así, bueno, porque fixen eu. Pois eso foi unha experiencia bastante rara, diría, extraña. A mellor sí que vivimos moitas máis extrañas e tal, pero ahora mismo quedaríame con eso. Bueno, temos bastantes. Sí, bastante, que pode dar para outros vídeos, outras seccións e demais. E nada, eu creo que esta charla estivo ben, pero podemos ir despedindo. E contando que nos vai vir visitar na próximo capítulo, é dicir, capítulo 1. Capítulo 1 de Viaxando con... Lady Avellana! Así que nada, con todo isto non nos queda máis que agradecerche que quedaras connosco para escoitar as nosas experiencias e aventuras.
Convidámosche unha vez máis a suscribirte para estar ao tanto das novedades que virán en Toxío. E que nos sigas en calquera das nosas redes sociais ou en todas. Moi ben, vémonos no seguinte vídeo. ¡Mua!